Vouche contar unha historia e unha aprendizaxe. Mira, sobre 2019, mediados, fixera unha web da que estaba moi orgulloso. E o cliente tamén, como quería el, con efectos dinámicos, movementos, botóns por acá, cosas por alá, capas ocultas, bueno, así como moi espectacular á vista. Eu estaba peito enchido, xa, increíble. Un día puxenlle a miña nai e dixenlle, oye, foi ata a súa casa, navega, a ver como a ves. E ela non a entendía moi ben. Non daba navegado porque non comprendía por que se pinchabas nun sitio aparecían cousas no outro lado, porque había cousas ocultas que había que pasar por enriba, pinchar, e estaba vendo en ordenador, non en móvil. E iso levoume a min a pensar. Esta web é o que eu agora mesmo considero un xarrón chinés. Unha web moi bonita, unha web espectacular, pero para ter posta nunha estantería. Para o usuario real non cumpría os obxectivos, porque os obxectivos non é agradar á vista, o obxectivo é a conversión da que ti queiras, que me envíen un formulario de contacto, que se suscriban, que me compren, o que sexa, non? Pero tenemos que ter un obxectivo. Se a túa web non achega o visitante o obxectivo, non está cumprindo esa función. Entón, eu sempre penso, desde aquela, mellor ter un botonciño estático aí posto, pero moi ben postiño, onde ten que estar, en plan, contáctame, suscríbete, cómprame, antes que espectaculares efectos que o que fan é que a xente non o entenda. Non che pasou nunca que entraches nunha web e non entendías moi ben que facer? Déixamo en comentarios.